O que são as maiores semelhanças e diferenças entre o português e o galego? Bom, difire bastante do galego e do portugués que colles como referencia, non? Hai moita xente, por exemplo, hoxe en día na Galiza que a súa familia, pois, é español falante, empezou, pois, os seus antepasados, sabes o que son antepasados? O sea, como os seus avós, os seus bisavós ou tal, deixaron de falar galego, pois, por prexuicios lingüísticos, por prexuicio social, pois, o que sexa, non? E claro, moita xente pois hoxe en día pois é nativa falante de español, non? Na súa familia. E moita xente tamén pois empeza na súa vida adulta ou máis tarde a falar galego pois por convicción propia. Entonces, claro, moitas desa xente pois aínda que o intenta, pois a fonoloxía moitas veces é moi semellante do español e son pois eso, partes que son moi difíciles de cambiar, non? Bueno, hoxe en día, por exemplo, non é, se ti escoitas a miña avoa, seguramente que penses que é portuguesa, pero claro, escoitándome a min, a miña fonoloxía moitas veces está moi españolizada, sobre todo pois nos eses, nos xes, xa non é o mismo, non? Pois eso, que as xeracións, estando en contacto con moita cultura en español, pois, aínda que fales galego, pois, eso, vaise, pois, diluindo un pouco nalgúnas partes co español, non? Como é normal, por estar en contacto diario ca lingua. Eu diría que, pois eso, o máis semellante, eu creo que é, pois, aínda hoxe en día, moitas veces, o vocabulario, aínda que moitas veces o vocabulario, pois, eh, moito do vocabulario que usamos a diario, no día a día, pois sexa moitas veces en español, por eso, por influencia, por os referentes culturais en español e así, a maioría do vocabulario tradicional galego é casi idéntico que a maioría do vocabulario tradicional portugués de Portugal, claro. Bueno, ti estudas portugués de Portugal, claro, non de Brasil. Claro, hoxe en día, claro, dependendo de pois, se é un falante do sur de Galiza, na fronteira de Portugal, ou un falante do norte, pois a fonética pode ser moito máis semellante, por exemplo, os falantes da fronteira, tanto de Portugal como de Galiza, pois falan casi idéntico, non? Obviamente, para o estándar de portugués que se aprende, pois tamén é moi dispar. Entón, pódese ver como incorreccións, tanto fonéticas, tanto de vocabulario, pero en realidade pois, son diferentes variantes que son moito máis semellantes co galego que co portugués estándar, non? Todo depende un pouco desde do punto de vista onde o mires.